A Real Academia de Ciencias de Galicia nomeou ao matemático José Rodríguez González científico do ano. O Ateneo firmou recentemente un convenio de colaboración ca Real Academia de Ciencias que incluye conferencias propias da Real Academia e unha conferencia específica sobre a figura do científico do ano. En eso estamos. José Rodríguez González, Lalín 1770, Santiago 1824, o coñecido máis como o matemático Rodríguez, é para moitos o primer científico galego. Ramón María Aller, matemático, astrónomo, e tamén de Lalín, por certo, xa o calificaba como gran científico o científico da Ilustración. Desde Monforte, onde comezou os seus estudios, pasando por Santiago, por Francia, Inglaterra, Alemania, recorreu Europa estudiando e traballando como matemático, astrónomo e cristalógrafo. Participou na medición do meridiano para establecer o metro como patrón de medida da lonxitude no sistema métrico decimal que ele traballou na implantación. Por certo, fixo moita gracia, atopei un artículo en internet que ponía o metro galego por a participación un pouco exagerado, pero, bueno, algo de verdade nesto tamén. A nosa invitada de hoxe, a conferenciante, é unha auténtica especialista, Carmen Villanueva, licenciada en Químicas por la USC, doutora por a USC en Física Aplicada, a súa tesis dirixida polo catedrático de Astronomía José Ángel do Cobo, que nos acompaña hoxe, por certo, é precisamente sobre o matemático Rodríguez. Carmen Villanueva é profesora de secundaria e na actualidade dedícase á investigación da ciencia en Galicia. Pois benvido ao Ateneo, Carmen, e tes a palabra. Bueno, boas tardes aos aquí presentes. Moitas gracias, Ateneo, por invitarme, e moitas gracias, Antón, por a presentación. Simplemente puntualizar que estou xubilada, o sea, fui profesora de Física e Química durante moitos anos, e a raíz de xubilarme, pois atopei de casualidade a José Rodríguez. Pensei que era unha persoa que non iba a despertar gran interés. A min sí, porque pareceme que tiña unha biografía fascinante nunha época interesantísima, e resulta que, pois, 5 anos despois, estou aquí, un tanto abrumada por toda esta repercusión, pero bueno, e o que vou a facer é presentar a miña tese, os resultados da miña tese. Intentarei ser breve para que despois poda haber preguntas, que seguramente haberá moitísimas. Espero que ao finalizar consideremos que este título da conferencia, o primeiro gran científico galego, non sexa exagerado, o sea, que non está mal o título da conferencia. Eu estou acostumbrada a falar de pé, entonces, pois, vou a falar de pé. Sí. Vale, pois esta é a imaxe que pensamos que corresponde a José Rodríguez. Despois xa direi onde está, ainda que seguramente que a maioría dos aquí presentes sí que saben onde está, pero creemos que esa é a imaxe que corresponde a José Rodríguez. José Rodríguez, como ben dixo Antón fai un ratiño, naceu en Bermés, Lalín, naceu o 25 de outubro de 1770. Esta é unha línea de vida simplemente para mostrar que foron etapas claves na súa biografía, basicamente científica, pero tamén persoal incluso. Os seus primeiros estudios os fixo en Monforte de Lemos, estudiou primeiras letras en Monforte e foi alumno do seminario. Consta, o que vou a decir é que consta. Se algo non consta, eu considero que podo ser así, o direi, pero sí foi alumno do seminario, o sea, hai documentación que o demostra. El chegou a Santiago en 1787, chegou para estudiar para Creu, é dicir, entonces, desde 1787 hasta 1803 estivo en Santiago. Entonces, en Santiago estudiou Filosofía e Teoloxía, e no ano 1801 catedrático conseguiu a cátedra de Matemáticas.
Entre 1803 e 1806 pasou a París, onde estudiou matemáticas e astronomía. Entre o ano 1806 e 1808 tivo lugar a famosa expedición do Meridiano, que era unha expedición francesa, na que Rodríguez participou, comisionado polo goberno español. Entre o ano 1809 e 1812 estivo en Inglaterra, e aí é cando tivo lugar a publicación esta famosa por a que realmente pasou a historia, que é na revista da Real Society, nas Philosophical Translation, unha publicación da que falarei máis adiante. Entre 1814 e 1816 estivo en Alemania, primeiro en Freiberg, na Escola de Minas, era a Escola de Minas máis importante de Europa, e despois estuvo en Gotinga co famosísimo Friedrich Gauss. Saí de Alemania na primavera de 1817 e pasou a París. Entre 1817 e 1819 estivo en París, e foi nese momento cando adquiriu instrumentos para a Universidade de Santiago e tamén para a carta xeométrica que Fontán estaba comenzando a facer. E xa no ano 1819 regresou a España nomeado profesor de astronomía en Madrid e tamén director do Observatorio de Madrid. Foi diputado en Cortes entre o ano 20 e 22, saiu de Madrid en abril de 1823, voltou a Santiago, polo menos sabemos que en xuño estaba en Santiago, en xuño de 1823. Despois, cando fale polo miúdo destas etapas, pois irei puntualizando. El levaba xa uns anos enfermo, faleceu en Santiago o 30 de setembro do ano 24, recién chegado dun viaxe a Portugal. Bueno, entonces, José Rodríguez, de feito, o título da miña tese leva estas verbas, viaxeiro científico por Europa, porque el, polo que sabemos, estivo esas localidades que aparecen aí porque están nomeadas ou en cartas ou en documentación, o sea que simplemente para facer unha idea de onde estivo. Evidentemente estivo en máis sitios, sin dúbida, porque hai períodos de tempo onde que andaba de viaxe e que non sabemos realmente onde estaba. Pero sí que estivo en París, en Londres, en Freiberg, en Gotinga, en Roma, pasou por San Gotard, pero bueno, non quero enrollarme, porque ademais, o que decía antes, pareceme moi importante que despois haya moitas preguntas. Vale, entonces, como decíamos, naceu en Vermés en 1770, ese é o asento parroquial que está no Arquivo Diocesano de Lugo, e era o maior de 7 irmáns, 6 homes e unha muller. E a súa casa, a única imaxe que temos da súa casa é esta, a súa familia lonxana que está aquí, pois sabe que é a única. É unha foto malísima, pero claro, eu non me resisto a poñela. De feito, eu fixen improbas pesquisas para intentar conseguir unha foto mellor, porque é del Correo Gallego. É unha foto de Florentino Cuevillas. Cheguei incluso a falar con Neto de Cuevillas, pero non houve maneira de conseguir unha foto mellor. Entón, no brao de 1928, o Seminario de Estudos Galegos fixo unha visita á zona de Deza de investigación, e foi nesa visita cando se fixo esta foto. Como decía, alumno do seminario de Monforte, en Monforte parece ser que tiña un tío, parece ser non, tiña o tío Pedro. O que pasa que eu non atopei ningunha información do tío Pedro. E o tío Pedro, a pesar de que algunhas fontes dicen que foi director do seminario, profesor do seminario, nesa época non había ningún Pedro Rodríguez profesor do seminario, nin director. Pero sí teño constancia de que existiu Pedro Rodríguez. O sea, tiña un tío que se chamaba Pedro Rodríguez. No Arquivo Diocesano tamén figura esta persoa.
Chegou a Santiago en 1777, a súa familia o destinaba para ser crego, evidentemente, e en 1777, en outubro, foi nombrado colexial de San Xerome, e no 1790, pois, conseguiu o grao de bachelor en filosofía. En 1795, bachelor en teoloxía. Aquí están... Perdón, para adiante. Aquí están os dos títulos, os títulos están no Arquivo Histórico Universitario de Santiago, se poden consultar, se poden conseguir digitalizados sin ningún problema. Nesa época de Santiago tamén realizou estudios de matemáticas e botánica. Primeiro, de xeito autodidacta, pero tamén con un profesor, e o profesor era Luis Marcelino Pereira, recoñecido por Rodríguez. El dice que foi seu profesor. Luis Marcelino Pereira foi hasta o ano 1792 profesor de matemáticas en Santiago. É dicir, que a docencia recibida por Rodríguez de Pereira foi anterior a 1792, o sea, foi nos 5 primeiros anos que pasou en Santiago. Despois, a verdade é que non teño constancia de ningún outro profesor, aunque sí é posible que Bernardo Follo, que era beneditino, matemático e pai de un famosísimo matemático español que además participou tamén na medida de Meridiano, que era... se me foi un poquinho a pinza. Ceballos, xunto a Gabriel Ciscar, participou na fase inicial da instauración do sistema métrico decimal, pero estamos falando de finais do 18, porque cando a raíz da Revolución Francesa se decidiron que había que instaurar un sistema de medidas basado na natureza, pois evidentemente os franceses dixeron, vale, para Francia, pero non só para Francia. Entón, que fixeron? Intentar que os países que eran amigos, pois apoyaran este sistema. Entón, o goberno español mandou representantes. Un deles foi o famoso Gabriel Ciscar, que tamén un matemático físico moi importante, e outro foi o sobrinho de Bernardo Follo. Entón, é posible que Bernardo Follo, pero deso sí non teño constancia. O que sí, no ano 1801, conseguiu a cátedra de matemáticas elementais da universidade. Nese momento era a única cátedra que había de matemáticas. E aparte, esas matemáticas estaban destinadas aos médicos, e nin siquiera os médicos tiñan obligación de cursalas, o sea, que tiña poucos alumnos, seguramente el estaba moi pouco interesado nesa materia, porque as súas perspectivas eran outras. E de aí que, moi pouquiño despois, bueno, foi unha odisea o de conseguir a cátedra, porque había alguén que levaba desde o ano 1792 que se fora Luis Marcelino Pereira, levaba sendo sustituto, que era Cristóbal Pecul. Entón, el creíase con dereito a que lle deran esa cátedra sin oposición. Entón, foi unha loita tremenda. Pero el conseguiu en 1801 a cátedra por oposición, frente a dous candidatos máis. E, curiosamente, Cristóbal Pecul non se presentou a cátedra. Curioso. Nesa época, tamén, foron trascendentais as relacións, que eu lle chamo aí relacións personais que estableceu. Claro, ele estableceu relacións con persoas do entorno da Sociedade Económica de Amigos del País de Santiago, e Pedro Sánchez Bamonde foi un dos membros fundadores, era canónigo da Catedral de Santiago, era un intelectual ilustrado. Julián Suárez Freire era boticario, tamén era un personaxe
de unha calidade intelectual impresionante. De feito, Julián, estou adelantándome ao futuro, pero Julián morreu no ano 1832, morreu de repente, e fixose un inventario de todo o que había na súa casa, pero desde os platos hasta os libros. Entonces, sábese perfectamente que tiña na biblioteca Julián Suárez Freire, claro, era a biblioteca dun ilustrado. Benito Gil Taboada, quinto conde de Taboada, tamén foi outro dos membros fundadores da Sociedade Económica de Amigos do País. Eu non teño documentado que fora protector, pero eu non o dubido. A parte, el tiña moita relación con esa familia. E aquí poño a Jacoba. Jacoba era filla de Benito. Vou para atrás en vez de ir para diante. Aí. Bueno, aquí temos a Pedro Antonio Sánchez. Pedro Antonio Sánchez, Jacoba e Julián eran máis ou menos da mesma idade. Benito Gil Taboada, o quinto conde de Taboada, era bastante máis vello. Entonces, eu, por exemplo, na miña tese, apunto a Jacoba, pero de unha forma moi tímida. Eu, nestes momentos, creo que o millor era, realmente, a figura de Jacoba é máis importante, e que o mellor era a protectora Jacoba, porque Jacoba era unha persoa un tanto atípica. Ela tiña unha herrería en Vilamarín, era filla de Benito, e podedes decir que a única persoa que nombra a Rodríguez nas súas cartas. Das cartas que se conservan de Rodríguez son 100 e pico, a maioría están no Arquivo Universitario de Santiago, pois só nombra con nome a Jacoba, mi señora Jacoba. Entón lle dice a Julián, dele usted recuerdos a mi señora Jacoba. Entonces Jacoba é alguén que ten significación na vida de Rodríguez. Cal, non o sei. Supoño que unha relación amorosa non podría ser, pero hai 20 anos de diferencia, e dá má impresión de que non era esa relación, era unha relación de outro tipo. Entón, este retrato que o conseguimos fai pouco, porque está na casa de Edes, o poño ali. A casa de Edes é a casa natal de Benito, a casa de Benito Gil Taboada. E a casa despois de alguén que falarei despois, que tivo moita relación con Rodríguez nos últimos anos da súa vida. Vale, sale para París en 1803, pide permiso para sair, lle dá permiso á universidade, pero xa pide permiso no ano 1802, pero bueno, por unha serie de avatares non sale hasta o ano 1803, e de aí, de xuño de 1803, é a primeira carta que se conserva de Rodríguez. A maioría das cartas están dirixidas a Julián, o seu amigo que despois foi seu albacea herdeiro. Penso que me coleime algo importantísimo. Julián, aquí temos a Julián, vale. Entonces, é importantísimo. Na rebotica de Julián, Plaza de Feixó, hoxe en día hai unha floristería, aí era onde tiña a súa sede a tertulia liberal de Santiago desa época. Entonces, Rodríguez asistía a esa tertulia, e os tertulianos, véase máis ou Julián, Pedro Antonio, Benito, lle subvencionaron o seu primer viaxe a Francia. É dicir, el saiu a Francia con a axuda económica deste entorno. Vale, entonces, o temos en Francia. Que estudio realizou en Francia? Bueno, pois polo que sabemos, dito por o que foi despois, foi o xefe da expedición do Meridiano, e por el mismo, por os dous coinciden, estudiou no Colegio de Francia, estudiou matemáticas e astronomía no observatorio. O observatorio dependía do Bureau de Longitudes francesa, é dicir, da Oficina de Longitudes, que se ocupaba de tarefas de
relacionadas coa navegación, cálculo de longitudes que en esa época aínda non estaba moi ben definido como se calculaba a longitude, sobre todo no mar. É dicir, o Buró foi o que se ocupou tamén destas expedicións cartográficas, así como en Inglaterra, o veremos máis adiante, a cartografía estaba en maus dos militares, en Francia non, era, claro, post-revolución francesa, revolución por revolución francesa, estaba en maus civís. Entonces, él estudiou entre 1803 e 1806 matemáticas e astronomía. En o ano 1806, pois, tivo lugar a terceira expedición da medida de meridiano. Por que a terceira? O vou a decir agora, pero foi nombrado comisario para a medida de un arco de meridiano entre Barcelona e Formenteira. De onde viu este nomeamento? Pois, polo que se sabe, recomendado por os seus compañeiros franceses do Buró de Longitudes. Foron os que recomendaron, decía Biot, que se gañara a súa estima e amistade, e recomendaron que participase Rodríguez como comisionado. E así foi. De feito, en setembro de 1806, sae de París, xunto con Biot e Aragó. Bueno, aquí temos... Biot e Aragó. Aquí temos a Biot e Aragó. Vale. Entonces, Jean-Baptiste Biot, eu non pude resistir a tentación de poñer unha foto de Biot velliño, porque é unha fotografía, claro. Biot morreu no ano 1862, a esquerda é unha foto de Biot. Nesa época non moita xente se facía fotos. Entonces, temos unha litografía con Biot xoven. Jean-Baptiste Biot era un matemático e físico dunha idade parecida, un pouquiño máis xoven que Rodríguez, 4 anos máis xoven, pero xa no ano 1806, é dicir, con 32 anos era un físico de moitísimo prestixio. Hoxe en día, en física, para os que estudiamos física, pasou a historia como la lei de Biot e Savart. François Arago tamén estudiou... François Arago era moitísimo máis xoven, tiña 20 anos. Entón, estaba empezando unha brillantísima carreira científica. Tamén Aragó fixo estudios sobre óptica, pero nesa época aínda non. Claro, hai que pensar que nesta época non había esta especialización que hai agora. De feito, as matemáticas e a física estaban moi unidas. A química menos, pero facían investigacións en campos moi diferentes, tanto uns como outros. Vale, entonces, tamén, prácticamente con total seguridade, el se relacionou con Delambre, outro físico importantísimo. Delambre e Biot participaran na primeira expedición do Meridiano. Vou a contar un poquinho do Meridiano, pero un poquinho máis adiante. Porque Rodríguez decía que participou na terceira. E por que na terceira? Ora vou a decir. Entón, hubo unha primeira en que no ano 1792 comezou en 1792, e despois unha segunda, xa poderei por que pasou, e despois hai unha persoa moi importante que é Alexis Bouvard. Alexis Bouvard é pouco coñecido, de feito eu non o coñecía de nada, non sei se aquí que hai persoas de matemáticas e só Alexis Bouvard. Era matemático, pero un matemático del Buró moi importante, porque incluso a Bouvard o nomea Julio Verne nunha das súas novelas, que dice no dejará de calcular mientras no deje de existir. Es decir, era un matemático que hacía cálculos. Claro, nesa época non había ordenadores, entonces había que facer os cálculos. Entonces era un calculista, pero era un brillante matemático. Foi maestro, reconocido por Rodríguez, e amigo. De feito, hai unha carta, que esa carta a conseguir nos Arquivos Nacionais de Francia, que escribiu Rodríguez a Bouvard. E nesa carta
pois a verdade se queda constancia a enorme relación que tiña con el, pero incluso coa súa familia. Fai referencia a súas dúas fillas como se tivese unha relación, que tivese rapazas pequenas, como se tivese moitísima relación con eles. Bueno, entonces, son 4 persoas importantísimas. Evidentemente, houve moitísimas máis, e despois nomearé a alguén máis. Pero, claro, eu non podo nomear a persoas que el non pode dicir. Coñeceu? Sí, coñecería a moitísimos máis, e seguramente estudiou con científicos máis tan importantes como estos, pero, bueno, entonces, a expedición está do Meridiano, entre 1806 e 1808. A raíz da Revolución Francesa decidiuse o que comentaba antes. Entonces, había que medir aquel metro que estudiamos todos de pequenos, a 10 millonésima parte del cuadrante del meridiano terrestre. Bueno, entonces había que medir el meridiano. Entonces, claro, es un proyecto francés. Si é un proyecto francés, entonces o meridiano terá que pasar por París. Claro, entonces saíron de París no ano 1792, saiu hacia o norte, saiu del Hambre, o que vimos fai un ratiño, e cara ao sur saiu Meixen. Claro, eu non podo tampouco dedicarme moito máis tempo, a verdade a figura de Meixen é unha figura moi interesante, pero entonces mediuse ese arco de meridiano. A expedición de Meixen foi tremendamente azarosa, coincidiu coa guerra entre España e Francia, pero bueno, as resultas, 1799 temos xa definido o metro. Temos definido o metro, temos medido o metro, o temos medido, vale. Entón, estaba medido en 1799, pero que pasou? Que, bueno, pois vamos a intentar medir, porque estaba medido un arco, 13 grados, creo recordar. Vamos a medir un arco un pouquiño máis grande. Se medimos un pouquiño máis grande, porque eso, medimos de París a Dunkerque e de París a Barcelona. Bueno, pois si polo sur chegamos de Barcelona hasta as Islas Baleares, medimos un arco un pouco máis grande. Se o arco un pouco máis grande, pois o mellor non, se supónse que o metro será máis exacto. Vale, entonces, poñémonos no ano 1806, que se mide ese arquiño, un arquiño de 1,5 grados aproximadamente. Vale, pois, entonces, para eso é para o que se fai a expedición de 1806-1808, pero para eso é máis. Realmente o metro estaba definido, pero que pasaba nesa época? Nesa época aínda non estaba claro cal era a forma e o tamaño da Terra, sobre todo a forma. Entonces, tamén que quere dicir forma? Evidentemente, estaba claro que a Terra era achatada polos polos, salvo algún que outro raro, todo o mundo aceptaba a mecánica de Newton e que a Terra estaba achatada polos polos. Pero cal era o achatamento? Eso é o que non estaba claro nese momento. Vale. Entonces, de aí que o interés desa expedición fose, por un lado, métrico, ¿no? Pero por outro lado, tamaño e forma da Terra. Vale? Bueno, pois entonces, esta expedición tan importante na que participou Rodríguez tivo lugar entre outubro, máis ou menos do ano 1806, e maio de 1808. Casi estaba terminada, pero realmente hubo que finalizala por a guerra da independencia. De feito, estaban Rodríguez e Aragón en Mallorca en a primavera de 1808 e claro, cando a xente se enterou de que había un francés e que además encendían luces pola noite, claro, estaban facendo señais aos barcos que iban a invadir as illas. Entonces, Aragó quería linchalo, de feito, tivo que disfrazarse para conseguir escapar e incluso o internaron no castelo de Belver. Esa foi para protexelo da ira popular. E nesa época, antes de seguir, un inciso importante, está aí debuxado un triángulo porque, claro, estas medidas de meridiano facíanse por un método que se chama triangulación. De feito, vou a ensinar as triangulacións aí á dereita, que creo que se ve moi pouquiño,
moi pouquiño, pero é un pouco sentimental. Vamos a ver, esa triangulación foi copiada por Senén de Buenaga. Senén de Buenaga foi un matemático militar, e además un matemático militar que naceu en Vigo, e que morreu afogado na playa do Sardinero con 32 anos. Era unha persoa con unha trayectoria interesantísima. Con 32 anos xa estivera comisionado fora, estaba en París nesa época e foi ao arquivo da Guerra Francesa e copiou a triangulación. Entón, aí se ve a triangulación da costa e vamos a ver, onde está el punterito? ¿Dónde está mi punterito? Aquí. Triangulación da costa. Esta é a triangulación da costa. Este é o gran triángulo. Claro, na miña imaxe anterior se ve un triángulo, pero claro, esta é unha triangulación copiada perfecta. Mediuse por primeira vez un triángulo que tiña ao redor de 120 kilómetros, un triángulo sobre o mar, pero un triángulo enorme, por aquí, por onde pasaba o meridiano de París. Claro, ese triángulo que eu poño nese mapa, pois desmerece a copia que fixo Senén de Buenaga, pero bueno, eu fixen o que puiden. Entonces, François Arago, aí está. Bueno, primeiro, antes de François Arago, todos coñecemos a Julio Verne e todos sabemos que Julio Verne documentaba as súas novelas de unha forma totalmente extrema. O sea, toda a ciencia que aparecía nas novelas de Julio Verne non era ficción. Era, bueno, si era ficción, sí, pero era totalmente... Él coñecía todos os avances científicos. Entonces, houve bastante dificultade para medir estos lados do triángulo porque estaban moi lonxe. E claro, Rodríguez estaba en Ibiza medindo e os seus compañeiros estaban na costa levantina. Evidentemente, eu dixen fai un momento que Rodríguez estivo con Aragón en Palma de Mallorca. Eso foi posteriormente. Antes, os expedicionarios repartíronse porque, claro, había que medir os triángulos, uns estaban na costa, había quen estaba nas islas, e entonces foi moi difícil de ver, porque para conseguir medir esas distancias había que utilizar reverberos, é dicir, faroles que se acendían pola noite, esas medidas facían pola noite para que poder ver esas luces. Entonces, claro, as condicións meteorolóxicas tiñan que ser moi boas para poder medir, para poder ver esas luces e medir con a instrumentación que utilizaban. Entonces, dice Verne na súa novela Aventura de tres rusos e tres ingleses, cuando Aragó, Bió y Rodríguez se propusieron ampliar la línea meridiana desde Dunkerque hasta Ibiza, se llegaron a encontrar aquellos sabios casi en la misma situación en que nos encontramos. Se trataba de relacionar la isla con la costa de España por medio de un triángulo cuyos lados debían pasar de 120 millas. El astrónomo Rodríguez se instaló sobre el pico desierto y entretuvo allí lámparas encendidas durante todas las noches, mientras que los sabios franceses vivían bajo tienda a más de 100 millas de distancia, en medio del desierto de Las Palmas. Y entonces decía: pues bien, señores, me salto algo porque... Pues bien, señores, lo que hicieron aquellos astrónomos por interés científico no lo pueden hacer los rusos y los ingleses. Entonces, esta es lo que le dedica Verne a Rodríguez. Y aparte de eso, decíamos decía que a Aragó o internaran no castillo de Velvet para protexelo. Bueno, pois... anos despois, no ano 1852, escribe Histoire de ma jeunesse,
traducido ao español no ano 46, e dice: «Solo Rodríguez se atrevió a venir a visitarme a plena luz del día y traerme todos los consuelos que estaban en su poder. El excelente Rodríguez, para suavizar los problemas de mi encarcelación, me remitía de vez en cuando los periódicos que se publicaban en diversos puntos de la península. En uno de ellos se encontró con el relato de su muerte. Ya que se habla de mi suplicio, dije a mi amigo Rodríguez, el hecho no tardará en llegar. Prefiero morir ahogado que colgado. Quiero evadirme de esta fortaleza. Es usted quien debe proveerme de los medios». Entonces, foi Rodríguez quen artellou todo para sacar coa connivencia do capitán general, que pechou os ollos, e sacaron a Rodríguez do castelo por medio... Perdón, Aragó. Bueno, está ben, eso quere decir que estades atentos. Exactamente, como si fuera nun barco de pesca. Sí. E gracias a eso, pues posiblemente salvou a vida, sí. Bueno, nada, non quero tampouco, porque a verdade que isto é moi largo, pero depois empezo a falar de Rodríguez e me enrollo moito. Bueno, importante, porque convén sabelo, inda que non estén desaparecidas. Despois volvo ao recueil. Rodríguez fixo unha memoria sobre esta expedición. Vamos a ver, ele estaba pagado polo goberno español. E polo que eu sei, 12.000 reais o ano. Nas comisións ele recibiu 12.000 reais anuais. Entón, claro, ele fixo unha memoria sobre esta expedición, pero non se pode descartar que o mellor apareza, pero polo momento está desaparecida. E fixo outra máis. Fixo unha memoria sobre as operaciones necesarias para a formación del mapa general de España e de sus provincias en particular. Tamén está desaparecida, pero, sin embargo, unha copia desta segunda memoria a que lle faltan as figuras a fixo Domingo Fontán. Esta é a portada da que conserva a Fundación Domingo Fontán de Madrid, que se pone aí memoria, a verdade é que non se ve desde aí, o leo, pero desde aí non se lee. Memoria, e dice, por don José Rodríguez en 1808, presentada foi presentada a la Junta Central Suprema. Nesa época, Fernando VII estaba no seu exilio dorado en Valencé, e entonces a Junta Central Suprema era a que gobernaba en nome de Fernando VII, el deseado. Vale. Entonces, están desaparecidas, pero evidentemente, claro, todos os resultados da expedición do Meridiano, pois, por suposto, coñeces, era unha expedición francesa, Biot no ano 1810, presentou o informe, despois de facer os cálculos pertinentes, non só el, sino seguramente tamén Bouvard e os matemáticos do Buró. E, claro, aquí non se ve, pero é que aí na dereita, aquí hai máis follas. Aquí pon que nesta estación de Lleveria as medidas as fixo Aragó e Rodríguez. Evidentemente hai máis follas, eu simplemente puxen esta, pero hai máis follas. Entonces, Aragó tiña moitísima relación con Rodríguez. Outras fontes, moitísima. E con Biot, antes, na súa etapa parisina, moita tamén. De feito, eu encontrei referencias en bibliografía inglesa que decía que Biot e Rodríguez eran moi amigos. Vamos a ver. Bueno, entonces, que lle pasou a Rodríguez a partir do brao de 1808? Pois a verdade é que escribiu as memorias, entendemos, posiblemente, é que non se pode descartar, porque Rodríguez tivo que vir moitas veces a Galicia, varias veces a Galicia, seguramente a Bernés. O que pasa é que documentado non está. Pero onde escribiu as memorias? Pois o mellor no brao viu a Galicia e, de 1808, escribiu as memorias e despois trasladouse a Madrid a entregalas. A verdade é que non hai constancia. Vale. O que si, entonces, eu non sei nada de Rodríguez hasta marzo de 1809, máis ou menos. Rodríguez traballaba para o Ministerio de Marina, o que sería o Ministerio de Marina hoxe en día. E
o que sería o ministro de Marina de Mariña hoxe en día, e aparte, bueno, na época en que Rodríguez lle deron a comisión para irse a Francia, lle deron a comisión para a expedición do Meridiano, era ministro de Marina Francisco Gil y Lemos, que era irmão de Benito Gil Taboada, é dicir, que foi virrei do Perú, outro personaxe absolutamente alucinante. Entonces, evidentemente, os recomendaron os do Buró, claro que sí, pero posiblemente Francisco Gil y Lemas tamén diría, hombre, Percy Rodríguez, pues, adelante. Bueno, entonces, novembro de 1809, pide permiso para viaxar a Inglaterra. Pide permiso él, vamos a ver. A mí hai unha cosa que me sorprendeu moito. Rodríguez é unha persona liberal, comprometido co réxime liberal, como despois vou a decir, porque estivo 2 anos de diputado e as súas ideas eran liberais. Sin embargo, el conseguiu comisións con distintas etapas, con Fernando VII, o sea, él debía ser unha persona que se bruxulaba moi ben, debía estar sempre o filo da navalla, pero a verdade é que él conseguiu varias comisións, pero en épocas de máis proclives ás súas ideas e menos. El pide permiso, entonces eu teño que está no arquivo general Álvaro Bazán de Viso del Marqués, no arquivo general da Marina, pide permiso para viaxar a Inglaterra, para visitar para aprender en los establecimientos astronómicos de ese país. Y le conceden el permiso. Rapidísimamente. Lo pide en noviembre y en noviembre ya se lo conceden. 12.000 reais anuais e 6.000 reais para o viaxe. Supoño que, se non sae a finais de 1809, sae en 1810. De feito, en 1810 escribe Aragó desde Londres, o sea que está en Londres. E lle dice que se preparan para realizar la carta geométrica del país. Es decir, Rodríguez só podía traballar con ese organismo que se chama Ordnance Survey, que era o Servicio Cartográfico Británico, e que era militar, era un organismo militar. Ben, no ano 1812 aparece o seu famoso artículo nas Philosophical Transactions da Royal Society. Este artículo é presentado, bueno, vou a decir por quen é presentado dentro de un momento, pero antes, este artículo foi escrito originariamente en francés. Aquí á direita está a primeira páxina, tiña que ser máis grande. Esta é a primeira páxina do manuscrito de Rodríguez, a letra de Rodríguez, además moi boa letra, porque hai etapas, sobre todo as etapas finais de Rodríguez, e aparte escribía Julián con toda a confianza do mundo, entonces a letra, pero non, isto evidentemente é un artículo escrito en francés. El, por suposto, tiña que saber inglés, pero non se debería sentir o suficientemente forte como para escribir o artículo en inglés. Este manuscrito se conserva nos arquivos da Royal Society e, de feito, isto eu o conseguín, o mellor, fai un ano, ou non moito máis de un ano. Tamén hai o original o manuscrito en inglés, pero non é a súa letra. Seguramente que a traducción ao inglés é de José Mendoza Ríos. José Mendoza Ríos era un matemático militar que tamén unha figura importantísima da época, e que foi a persoa, el era membro da Royal Society, e foi quen presentou o artigo de Rodríguez ante esta institución en xuño de 1812. O artigo se titula, en español, Observaciones sobre la medición de los 3 grados de meridiano, dirigida en Inglaterra por el teniente coronel William Mudge. Cando se presentou este artigo, Rodríguez xa saíra de Inglaterra. E digo, e como? Bueno, pois sí, xa saíra de Inglaterra. Vale. Pero que pasou con este artigo? Primeiro,
William Mudge, bueno, Mudge en inglés, Mudge, fora director do Servicio Cartográfico inglés, pero en ese momento xa non era. O sea, o artigo era do ano... As medidas que fixo Mudge eran do ano 1803. Entón, claro, por que 12 anos... Non, por que no ano 1812 Rodríguez fai un artigo no que fai observacións sobre esa medición? Por que? Bueno, pois porque no ano 11 publicárase de novo nunha revista inglesa. Entonces, que pasaba con este artigo? Mudge xa sabía que había un problema, porque lle saía que a Terra non era achatada por os polos, sino que ao revés. Era contrario á mecánica de Newton. Xa sabía que había un erro. Non sabía onde estaba o erro, pero sabía que había un erro. O sea, non é que non o supera, que o sabía. Entonces, o que intentou dar Rodríguez no seu artigo foi unha hipótese de cal era a razón. Entonces, a hipótese que plantexou Rodríguez, a máis probable, é que había un erro nunha medida de latitude dunha estación. Entón, dixo, sí, nunha estación que se chama Arbury Hill, resulta que, por a razón que sexa, está mal medida a latitude, e a latitude é 5 segundos diferente, todo sae, xa todo sae. Eso é a hipótese que planteou Rodríguez. Supostamente, os instrumentos que se utilizarán eran os instrumentos moi exactos, o sea, da maior calidade, pero ainda así planteaba ese artigo. Entonces, foi recibido, Dios mío, como foi recibido. Pero foi recibido moi mal por un compañeiro de Mudge, que se chamaba Olympus Gregory. Olympus Gregory era profesor de matemáticas da Escuela Militar de Woolwich, na que tamén era profesor de matemáticas Mudge. Entonces, o viu como un insulto á ciencia británica. Entonces criticou moito o artigo de Rodríguez, pero criticou incluso máis a Royal Society por publicar semejante artigo que poñía en dúbida a ciencia inglesa, en detrimento da francesa, claro. Rodríguez era francesado, pero, entre comillas, afrancesado. Pero eu tampouco, coñecendo polo que coñezo Rodríguez, eu non creo que o fixeran con mala intención, nin que fose, como algúns autores dicen, que fose utilizado. Utilizado por quen? Por a Royal Society. Había un gran conflicto entre a Royal Society e o Ordnance Survey. Por que? Porque hasta finais do siglo XVIII era a Royal Society que se ocupaba de facer os mapas, pero pasou aos militares. Entonces había un pique aí considerable. Entonces, os autores actuais, que houve por lo menos un par de, porque tampouco é moito, pero un par de artigos e un libro que se titula Map of a Nation, que é moi reciente, falan máis de que toda a repercusión de esta polémica foi máis por as enemistades que había entre a Royal Society e o Servicio Cartográfico Británico que por o artigo de Rodríguez. E, además, aparte de decir, por eso aí puse en rivalidade entre países e institucións. Decir, ni Mudge participou na polémica, ni Rodríguez. Rodríguez estaba en Santiago. Mudge estaba enfermo. Ningún dos dous dixo nada, pero Rodríguez nunca ninguna alusión a isto no resto da súa vida. Pero Gregory se o tomou moi a peito. De feito, no ano 1815 publicou isto que se chama Dissertations and Letters, que isto o conseguín tamén nos arquivos británicos. Bueno, no, isto o conseguí de Google, creo. Está digitalizado, se pode conseguir en Google. Entonces, aí está o artigo de Rodríguez, as réplicas de Gregory, porque eu penso que desde aí non se ve, pero, agora, cando pase aquí, o digo. Resulta que Gregory publica un artículo criticando a Rodríguez e criticando a Royal Society.
E este señor que está á esquerda, Thomas Thomson, que era químico, tiña unha revista que se chamaba Os Anales de Física. Entonces, o tono de Gregory era un tonto inadecuado parece inadecuado para unha publicación científica. Entonces, Thomson criticou moitísimo o tono de Gregory e se enzalzaron nunha descalificación persoal que tremenda. Gregory, no ano 13, publicou unha pequena revista para dar por zanjado o asunto. Sí, pero foi unha cousa, pero de verdade, podese ler. Porque, además, en Dissertation and Letters está, podese ler as pullas. E Gregory dixo, pois, eu saco Dissertation and Letters para, aparte dice aí, para, aí como estoy enrollando esto de Rodríguez. Para atrás. Aí. Que dice, bueno, que él simplemente presenta todo o material para que unha persoa dende fora analice e decida quen tenga razón. Vale, pero bueno, él ten claro a razón. Vale, entonces decía que Rodríguez xa non estaba. Rodríguez estaba en Santiago. A súa cátedra estiveron a punto de sacar a concurso. De feito, se paralizouse porque levaba tantos anos fora que decía, vamos, a ver, este ya non vuelve. Entonces, non a sacaron a concurso polos pelos. Supoño que había alguén en Santiago que dixo, mira, cuidado, vente corriendo, que sería Julián, vale? Entonces, en xullo de 1812 está en Santiago. E aí poño catedrático de Matemáticas Sublimes, que é polo que é famoso Rodríguez, por ser catedrático de Matemáticas Sublimes, porque no ano 1807 cambiaron o plan de estudios. Entonces, había unha nova cátedra, aparte de matemáticas elementais, matemáticas sublimes, que incluía cálculo diferencial e integral. Entonces, a cátedra de Rodríguez pasou a ser matemáticas sublimes. De aí en esa época, vamos a ver, antes tamén, obviamente, pero eu nesa época debeu ter unha actividade política bastante intensa. Él era membro do Café de la Esperanza de La Coruña, que era donde se hacía en Coruña las tertulias liberales, y importantísimo, dito por Fontán. Nesa época, 1812-1814, en principio, seguramente os 2 anos, aínda que non figuren as actas, foi recoñecido por Fontán, alumno de Fontán. Entonces, aí é cando a Fontán lle transmitiu... perdón, alumno de Rodríguez, claro. Entonces foi cando lle transmitiu os seus coñecimentos e lle transmitiu a súa inquietude. Claro, el nas súas estancias fora en Francia se dará conta do importantísimo, en Inglaterra, do importantísimo que era ter un mapa do territorio. Non me vou a parar, pero evidentemente. Entonces, claro, dixo, pois Galicia ten que ter un mapa, España ten que telo, pero Galicia primeiro. Entonces, de aí ven en que Fontán recoñece, en un momentillo vou a decir, a Rodríguez como o seu inspirador. Vale, en outubro de 1814 conseguiu unha nova comisión do goberno para irse a Alemania. E desta Alemania, sobre todo, a estudiar mineraloxía, pero non só mineraloxía. Tamén estivo con Gauss en Gotinga. Entonces, aquí temos a esquerda a Werner, Abraham Gotthold Werner, un minerólogo e tamén xeólogo, bueno, antes se chamaba aproximadamente, xeognosia é máis ou menos a xeoloxía actual. Entonces, estudiou con Werner, inda que non queda constancia de que fora alumno de Werner, oficial, sí que hai constancia do seu paso por a Escola de Minas de Freiberg e seguramente foi alumno privado de Werner. E aparte, no fondo histórico da Biblioteca da Universidade de Santiago se conservan 7 manuscritos de obras de Werner. Un deles, unha traducción ao español de unha obra que se titula Geognosia de Werner. O sea que
non hai ninguna dúbida da relación que tivo con Werner. Werner morreu no ano 17, decir, non se conserva correspondencia entre eles, pero tamén morreu moi pouco despois. Entonces estamos no ano entre 1814 e 1816. El deixou Freiberg. Esta é unha imaxe actual da Escola de Minas, que claro que desde aí supoño que non se ve gran cousa. E pasou a Gotinga. E en Gotinga estivo un semestre, estivo entre outubro de 1816 e finais de marzo de 1817. E aí estivo con Gauss. Hai constancia de que fora alumno de Gauss? Non, pero hai constancia de relación cercana con Gauss. Hai máis de unha carta en la que Gauss fala de Rodríguez. E hai outra que fala de Rodríguez como suscritor de unha revista ou como suscritor de un libro, ou para mercar un libro. Estes contactos son con un astrónomo moi importante tamén que foi Bessel. E despois, nesa época, con Gauss estudiaba un astrónomo húngaro que se chama Paltitel, que era moito máis xoven que Rodríguez, pero que foi un pupilo moi querido de Gauss, e que se fixo moi amigo de Rodríguez. De feito, a única carta persoal que se conserva de Rodríguez é unha carta escrita en latín por Titel, por Paltitel. Bueno, entonces, cando Rodríguez sae en abril de 1817 de Gotinga con destino a París, e tamén sae Paltitel con destino a París, pero non saen xuntos. Eu sempre pensei que sairían xuntos, eran amigos que saían xuntos, pero non. A verdade é que Rodríguez debía ser un cu inquieto, porque seguramente que Rodríguez aproveitou a saída de Gotinga para dar a que sei cantas voltas, para ver cousas, evidentemente. En cambio, Titel, el tiña o tempo moito máis limitado, pero cando chega a París, hai unha carta que lle escribe a Gauss no 12 de abril de 1817 e dice: Rodríguez todavía non está aquí. O sea que, eso que quiere decir que realmente había mucha relación. Bueno, da época alemana é unha publicación moi breve que se titula en español sobre las proporciones del esferoide terrestre por don Josep Rodríguez. Está escrita en alemán. Rodríguez, evidentemente, algo de alemán tiña que saber, pero supoño que posiblemente non para escribir o artigo, pero que tamén é posible que escribir o artículo en latín ou incluso en francés, porque non sei si a verdade é que non o sei. Eu manteño a teoría de que o escribiu en latín é Paltitel, yo traducido do latín a alemán, pero mellor estou equivocada. Eso é unha teoría miña e que está publicado no ano 1817. Vale, e chegamos a París, xa estamos no ano 1817, chega a París no ano 1817, en abril estaba, de feito, en abril xa escribe a Fontán. E Fontán nesa época formaba parte bueno, algo había cambiado a Universidade de Santiago e os estudios de ciencias. Entonces, Fontán era un dos membros dunha comisión que estaba encargada de comprar instrumentos científicos para as cátedras de ciencias da universidade. Entonces, claro, escribe ao claustro da universidade e dice: aproveitando que Rodríguez está en París, donde se va a parar pouco tiempo, non se parou pouco tiempo, pero donde se va a parar pouco tiempo, pues podemos aprovechar y que él elige y compre los instrumentos. Y eso fue lo que hizo. Bueno, vivía en un hotelito, en el Hotel d'Ivory, esa es una vista de la calle donde vivía París Rodríguez en esa época. En novembro é cando envía a primeira tanda de instrumentos. Entón, envía instrumentos para as cátedras de ciencias da universidade, pero tamén envía algún instrumento para a elaboración da carta xeométrica de Fontán, que estaba empezando, porque Fontán empezou no ano 17 as medidas para a carta xeométrica. E no ano 1817, cando recibe a primeira proposta para trasladarse ao estranxeiro.
Vale. A Argentina. Non dice a qué, pero dice, he recibido las propuestas de lo más lisonjeras del comisario de los de Buenos Aires que ha venido a París para buscar sabios. Entonces, supónse que sería dirixir os traballos xeodésicos en ese país, é dicir, estábamos na época de que as colonias americanas estaban en proceso de independencia, co cal teremos que coñecer que país, que territorio temos, entonces, supónse que eso. Pero él contesta que no ha aceptado, y dice, yo uniré mi destino próspero, desgraciado, al de mi patria, que nunca abandonaré. Es decir, Rodríguez era un patriota, pero era un patriota del siglo XVIII y XIX. Que yo creo que es bastante diferente a lo que se entiende hoy en día por patriotismo. Bien, entonces, en mayo de 1818 realiza el segundo envío de instrumentos. En algunos de los casos sabemos qué instrumentos envió. Pero el inquieto Rodríguez sigue. Y entonces, no segundo semestre do ano 1818, volve a ser pensionado para ir a Italia. Entonces, bueno, supónse que hasta o ano 1800, hasta o brao de 1818 mantívose cos seus cartos, porque comisionado aí, que saibamos, non estaba. Pero aí sí, en esos 6 meses sí, escribe unha carta desde Roma, interesante, pero como hai que abreviar, despois seguramente haberá moitas preguntas, e a principios de 1819 debe recibir a segunda proposta del gobierno ruso para irse a la Rusia. Bueno, eso sí que temos claro que para dirixir os traballos xeodésicos en Rusia, non para dirixir o Observatorio de San Petersburgo, non, para dirixir os traballos xeodésicos. É para o que é o que lle ofreceron. Vale, entonces o goberno español sabedor, bueno, máis ben, la Junta de Protección del Museo de Ciencias Naturales, que era de quen dependía o observatorio, que claro, que querían poñer o observatorio en marcha, pois sabedora escribe ao Ministerio e lle dice, mira, a Rodríguez le han ofrecido irse a Rusia, o bien lo nombramos profesor de astronomía ou se nos va. Entonces, en 1819, en xaneiro o nomean profesor de astronomía do Museo de Ciencias Naturais. Vale. E, aínda que o nomeamento entrará en vigor en xuño dese mesmo ano, con un salario de 24.000 reais ao ano. Era un salario moito máis alto que o do resto dos profesores do museo, sí, moito máis alto. Comentaba, farei antes de Fontán, entonces decir que esta frase, mi maestro me inspiró el pensamiento de emprender la triangulación de Galicia y el levantamiento de su carta geométrica, esta é unha frase de Fontán que procede da súa autobiografía. É dicir, o que comentábamos fai un ratiño, o Fontán que coñecemos, pois, en parte, o sea, o seu traballo científico en parte non, seguramente na súa maior parte é consecuencia de ser discípulo de Rodríguez, de ser alumno de Rodríguez, sino evidentemente a súa trayectoria sería diferente, posiblemente moi brillante, pero diferente. E aí, aquí temos a Fontán á esquerda e á direita a carta xeométrica. E por último, pois nada, estamos xa na etapa final. No ano 1819 chegou a Madrid, a finais de maio xa chegou, en xuño revisa os instrumentos astronómicos que estaban depositados no Gabinete de Historia Natural, comeza, no mes de decembro dese ano, comeza o seu primeiro curso de astronomía. Nesa época é cando a maioría das cartas que se conservan escritas por el, pois, datan a partir desta época madrileña, e nesa época relacionase moitísimo con Felipe Gil Taboada. Felipe Gil Taboada era unha persona, era o sétimo conde de Taboada, fillo de Benito, un liberal ilustrado, como todo como o entorno de Rodríguez
entorno cercano. Relaciónase moitísimo con Joaquín Fondevila. Eu non sei se o mira que alguén, eu de Joaquín Fondevila, e que non sei nin siquiera cando morreu. Joaquín Fondevila era un alto funcionario do Ministerio da Gobernación. E incluso chegou a ser ministro por uns días. É dicir, era unha persoa importante, pero non, polo menos eu non topei nada. E Rodríguez atopouse, aparte de que estas clases de astronomía as tiña que dar no Gabinete de Historia Natural, porque o observatorio estaba en ruínas. Non fora reconstruído despois da Guerra da Independencia, nin siquiera tiña tellado, co cal el loitou moitísimo para conseguir que polo menos tellalo. Sí, tellalo o conseguiu, pero non moito máis, é dicir, non chegou a estar operativo o observatorio. Según el, no ano 1824, que escribiu un informe para o observatorio, sobre o observatorio, decía que faltaba pouco para rematar, pero non se chegou a utilizar o observatorio como tal. En esa época, aparte da súa tarefa como profesor de astronomía e como realmente director do observatorio, inda que foi nomeado por o goberno no ano 21, el, de facto, actuou desde que chegou como director do observatorio. El se ocupou de intentar conseguir diñeiro, que a asignación aumentase, que mandasen para o observatorio os libros dos mosteiros que habían sido emancipados, non, desamortizados. Entonces, en esa época, aparte desto, tiña verdadeira afición para a mineraloxía e a xeoloxía. El saía moito aos montes das inmediacións de Madrid, incluso fixo un viaxe a Granada e Almería, e de aí hai unha pequenísima publicación. Foi deputado entre febreiro do 20 e xuño do 22, e defendeu a creación dunha universidade central en Madrid, que esa universidade central deu lugar a Complutense, a actual Complutense, e defendía, claro, era un modelo centralista, pero que defendía que a partir que unha boa universidade de aí emanarían as luces para o resto do país. O sea, el defendeu Galicia, non podo pararme, pero sí que defendeu Galicia. Tiña unha gran preocupación, ele era diputado por Galicia, e tiña moito interés en defender os intereses de Galicia. E, por outro lado, tamén defendeu, tamén propuxo que se pudiesen importar do estranxeiro instrumentos científicos con baixos aranceles, mentras en España non houvese artistas, que era como se chamaban nesa época os que fabricaban instrumentos, que pudesen facelos. O sea, pero el defendía que se fixeran aquí, e de feito aquí había algúns artistas, pero claro, e algúns instrumentos se facían en Galicia. Vale, en abril de 1823, chega de forma moi repentina, decide sair de Madrid. Por qué? Bueno, este é unha imaxe do edificio Villanueva do Observatorio Astronómico Nacional, e ese o Palacio de Goyeneche, que aí tiñan as clases, aí estaba o Gabinete de Historia Natural, e aí tiñan lugar as clases. O Palacio de Goyeneche está na calle de Alcalá. Importante, as súas obligacións de director, unha das súas obligacións era facer unhos calendarios. Eran uns calendarios que eran destinados ás clases populares, que tiñan o santoral, tiñan o almanaque, santoral, pequenas historias, o sea, era unha cousiña. Entonces, claro, e por que tiña que facer estes calendarios? Se fixo os do ano 22, 23, 24, polo menos os de Galicia. E por que non había cartos? Entonces, a venda do calendario era desa venda era do que tiña que vivir o observatorio.
lle horrorizaban. Hai unha carta que dice, estoy aquí atado como un perro por los calendarios. Sí. Vale, isto é a noticia... Vale, decía entonces que no ano 1823 sae de Madrid, entran os Emilio e fillos en San Luis, entonces sale de Madrid. Sale de Madrid e ven cara a Galicia, sin ninguna dúbida. A principios de brao de 1823 está aquí. Está aquí porque... Eu sei porque se reuniu con Ramón de las Sagras. Seguramente que Ramón de la Sagra, Casiano de Prado, mellor é conocido para algún das persoas aquí presentes. Entonces, vamos a ver, con Ramón de la Sagra se reuniu, Ramón de la Sagra lle chama ao seu maestro, o sea que Casiano non, pero que claro, tanto se perdeu de Rodríguez, tan pouco sabemos do que Casiano de Prado, enxeñeiro de Minas, facía moitos anos despois o que facía Rodríguez cando estaba en Madrid. Sabía al campo e salía... Además, Rodríguez saía só a facer as súas investigacións mineralóxicas, saía só, a caballo, con levita, muda para 2 días e un morral de instrumentos. Eso está nunha carta que un famosísimo músico amigo seu envía ao prior do Escorial porque estaba perdido. Facía un mes que non sabían nada del. Empezaban a sesión de cortes, estamos no ano 21, setembro do 21, e dice, este non viene. Es normal que se vaya unha semana, pero un mes. Pero apareció, Chegou tarde, pero apareceu. Vale, entonces, el está... Eu non sei onde estivo desde o brao do 23 hasta maio do 24. En maio do 24 envía un informe a Madrid sobre o observatorio que lle piden a la Junta de Protección. Entonces, eso que quere decir que él nunca deixou de ser director do observatorio. A él non... Claro, cando foi a época despois do trienio liberal, a él xa non lle colleu este proceso de purificación, porque el xusto empezou un poquinho antes de morrer, entón xa non... Entón, el nunca deixou de ser. Fai un último viaxe, pouco despois de maio, fai un último viaxe a Portugal, visita o Porto, Coimbra e Lisboa. Aí en Lisboa sí que fala de Calatrava, do que foi o último xefe de goberno de trienio. O 12 de setembro está de volta en Santiago. Sabemos que está de volta a Santiago porque o 12 de setembro é unha receita, porque el ven enfermo. El xa viña queixándose de problemas digestivos, diarrea, debilidade. Bueno, entonces, 12 de setembro está de volta a Santiago. El ven enfermo, pero de todas formas el debeu agravarse moi de repente, porque o seu testamento está redactado a 7:30 da mañá do día que morreu. El morreu o 30 de setembro, o 1 de outubro é sepultado na igrexa de San Agostinho, e ademais é desexo seu. No seu testamento todo deixa en maus de Julián, pero salvo que quere ser enterrado en San Agustín. Entonces, investigando en arquivos dos agustiños de Madrid, pois hai constancia de, bueno, xa había constancia no arquivo diocesano de Santiago de que está enterrado aí, pero máis ou menos onde podría estar enterrado. Entonces, sabemos que foi enterrado dentro da igrexa, e tamén sabemos que casi todas as pertencias de Rodríguez se quedaron en Madrid e non poideron ser recollidas hasta o ano 1834. 1834, en dicembro, é cando voltan a Galicia parte das cousas que Rodríguez deixara en Madrid. Hai un inventario que está no Museo de Ciencias Naturais de Madrid,
pero é un inventario moi xeral, entonces non dá información, pero é un inventario xeral. No ano 1835, no mes de abril, veñen máis caixóns con cosas de Rodríguez, eso sí que se sabe, son minerais, é dicir, que parte dos minerais que se conservan no Museo de Historia Natural de Santiago, algúns non se sabe cales, pero sí que pertenceron a Rodríguez. E despois, claro, o legado conservado de Rodríguez é pequeno, como decía, os 7 manuscritos de Werner, obras de René Jasay. René Jasay é o que se considera o pai da mineraloxía, perdón, da cristalografía. É de aceptación xeral que estes modelos cristalográficos que se conservan no Museo de Historia Natural de Santiago foron de Rodríguez. Eu documento que atestigue non o atopei, pero non o poño en dúbida, supoño que sí, perderíase. Aí á esquerda temos unha caricatura. Esa caricatura ten 200 anos, non é unha caricatura actual, é unha caricatura de René Jasay, co que Rodríguez tivo relación en París na segunda estancia e realmente, pois a verdade non resistín a tentación de poñera porque é unha caricatura antigua. Entonces, que se perdeu de Rodríguez? Libros, apuntes sobre los diferentes ramos de las ciencias exactas y naturales y sobre lo más notable y curioso que observaba en sus viajes, con algunos modelos de utensilios curiosos y económicos. Una memoria sobre la aberración de la luz, otra memoria sobre las propiedades singulares de las abejas, instrumentos de física y geodesia. Entonces, o legado que chegou a nos é pouco. Aspecto físico, xa vimos antes ao principio, vou a rematar con eso, o aspecto que creemos que tiña o Rodríguez, o medallón que mostra a súa imaxe no paraninfo histórico da Universidade de Santiago, que está na Facultade de Xeografía e Historia. Se lle fixeron recoñecementos á súa figura, evidentemente, pois hai unha rúa matemático Rodríguez en Lalín, hai un Víctor, aquí está, o Víctor, que está na Facultade de Matemáticas, este medallón que está nunha fachada de Zaragoza, se lle nomou o fillo adoptivo de Lalín, un busto que se renovou en abril deste ano, e bueno, este ano que se cumplen os 200 anos da súa morte, pois promete moito a nivel de recoñecemento. Decir que as biografías remato, as biografías de Rodríguez feitas hasta ahora, pois foron primeiro no ano 28, 29 a de Ramón María Aller, e no ano 88 Figueira Valverde tamén con algún material novo que se conserva no arquivo do Museo de Pontevedra, pois fixo unha pequena biografía. Bueno, a mí sí que me gustaría que hubiese alguna pregunta. ¿Qué hora es? Bueno, quedan aí para unas preguntiñas, 10 minutos máis ou menos. Bueno. Que queren que facer. Álvaro. Hola, moitas grazas e felicidades pola poñencia. Unha dúda, a ver se coincides comigo, é que eu procedo do mundo da ciencia tamén, e a este señor non o coñecía, e a Domingo Fontán recoñezo que o coñecín fai moi poucos anos. Crees que faría falta unha campaña de divulgación a nivel instituto para fomentar un pouco este coñecemento científico que permee nos que veñen detrás? Home, eu penso que sí, claro que sí, por suposto. Aparte que Rodríguez é unha persoa bastante poliédrica, sabes? Pero non só Rodríguez, o sea, aí nesa época, claro, Rodríguez sí, pero podíase facer un reconocimento claro, Rodríguez pode ir con Fontán, pode ir con Casiano, pode ir con Ramón de la Sagra. Es que realmente nesa época hai unha serie de persoeiros, porque aínda que Casiano traballou en Madrid, desenvolveu a súa actividade en Madrid, Ramón de la Sagra, bueno, por todo o mundo, porque Ramón de la Sagra morreu en Suiza.
Entonces, sí, eu penso que sí, claro que sí. O que pasa é que, claro, Rodríguez foi o primeiro, de alguna forma, claro, pensa que foi o primeiro. Entonces, el abriu, de alguna forma, eu penso que abriu o camiño, sí, sí, sí. Non sei se de forma intencionada, eu penso que sí, porque ele estaba totalmente obsesionado por transmitir esos coñecementos ao seu país para, sabes, a idea da ilustración do progreso, o progreso pola ciencia. Sí, sí. Pero, bueno, eu penso que este ano, que non escoita hablar de Rodríguez... Simplemente para contestar aquí un pouco pensando en un material para os institutos, que o Consello da Cultura Galega, no álbum de Galicia, ten unha biografía de Rodríguez que é bastante asequible, non está actualizada coa tesis de Carmen Pillonero, lógicamente foi feita antes, pero incluso un material máis fácil todavía para chegar aos alumnos son unha publicación de 30 científicos galegos. Aí está máis resumida ainda todavía a biografía de Rodríguez, polo tanto, de momento, mentre non se acheguen outro tipo de materiais que se están preparando, eses dous poden servir, un máis curto, outro máis amplio, pero poden servir perfectamente para os institutos. Sí, no, aparte es que se está pensando, si vais a elaborar material, sí. Sí, porque a mí o que me sorprende é que é moito máis recoñecido Fontán que Rodríguez, non? Sí, sí, Fontán claro. ten un recoñecemento xeral e Rodríguez non é prácticamente descoñecido, non? Sí. É un pouco injusto, parece a mí. Alguna pregunta máis? Sí, perdón. E no, ia dicir que dentro das actividades programadas este ano, sobre todo dentro da academia, pois hai tamén unha proposición en colocar unha placa na igrexa onde está soterrado, porque ata agora non hai absolutamente nada. E mesmo os xesuítas están interesados porque creen que con iso tamén é algo atractivo para a propia igrexa. A mellor había que trasladar ao Panteón de Galegos Ilustres tamén, non? Sí, o que pasa é que non queda restos, si foi enterrado aí, pero aparte é imposible demostrar que hai algo seu aí porque foi losada, ten a igrexa, entonces, pero bueno, eu tamén penso que Rodríguez estaría bastante abrumado se vise toda esta repercusión que está tendo os seus 200 anos, porque el era así, era moi... Eu penso que o único que lle interesaba era aprender e transmitir. Claro. Era un fanático de... Sí. Sí, eso sí, transmitir os o que comentaba antes, que transmitir os coñecementos chegaran ás novas generacións e a partir das novas generacións estas contribuirán ao progreso do país a través da ciencia, que era esa idea de... Claro, era unha persoa moi moderna, lógicamente. Era un científico. Por eso, o primeiro gran científico. Pois, disculpade, non? Vale. A ver, perdón, outra pregunta. A última pregunta, por favor. Bueno, antes de nada, moitos parabéns pola brillantez da túa exposición. Mereces un aplauso grande. Pero, vou poñer un pero. A min non me consta algo que dixeches, e é que eran 7 irmáns. Nós na familia toda a vida pensamos que eran 3. Manuel, Pedro José, que é el, e o pequeno Miguel. E unha irmá. Pois non nos consta, nunca o pensamos. É a primeira vez que o oigo, teralo documentado. Sí, claro. Porque, Arquivo diocesano de Lugo. De cara a outubro, un vermés, pedironme que fixera unha árbore genealóxica da familia. Estou con ese tema, teño 3, e acabasme de romper todo. Ai, non me digas. Entonces, pois, non me constaba, e foi ao principio, e nada, simplemente eso. Pois si, ademais unha irmá que ou ben morre ou ben, non sei, a irmá prácticamente, pero sí, mira, Andrés, que era o que estaba enfermo,
estaba enfermo, que foi con el para Madrid. Exactamente, axudou moito a familia, sobre todo a Andrés e ao seu sobrinho Francisco Javier Rodríguez Gil. Tamén. É que dese, incluso temos documentos na casa, o testamento de Francisco Javier, que lle deixou toda a súa sobrinha, bueno, que foi cando cambiou o apelido polos Vázquez, a partir de aí. Pero non me consta, a nós non nos constaba que eran 7 irmáns, senón 3. Nada máis que era iso. Bueno, Pues queremos agradecer a Carmen. Toca menos a repartir, claro. toca menos, sí. Queremos agradecer de parte do Gracias. Ateneo a Carmen Villanova por a súa presencia aquí. Temos un agasallo. Ai.